Bo inicio da campaña do polvo tras 2 meses de veda. Nestas primeiras xornadas non foi difícil acadalo tope, aínda que dependendo da zona levou máis ou menos tempo. Que tal, saudos? O tope sitúase nestes momentos, neste arranque da campaña, nos 35 kilos por embarcación e tripulante. De contado, falamos da nova campaña do polvo, antes titulares. Avanzan a bo ritmo as obras de humanización da estrada PO 308 en Portonovo. Hoxe o presidente da Xunta visitou os traballos que se están a realizar á altura desta localidade coa construción dun bulevar. Beirarrúas máis amplas e reforzo da seguridade viaria para, dixo Alfonso Rueda, un dos concellos turísticos máis importantes de España. Un día despois do presidente, hoxe fixo balance o vicepresidente da Deputación de Pontevedra. Rafa Domínguez puxo foco nos avances na rehabilitación de Santa Clara e no proxecto dos edificios centrais, tamén na recuperación da Bienal e nos cambios na dirección do Museo de Pontevedra, apostando, dixo, pola súa modernización. Éxito de convocatoria do show Cooking celebrado este mediodía na Praza de Abastos de Vilanova. A iniciativa estivo organizada polo Obradoiro de Emprego Hostalería Mar de Santiago 3 e a propia Asociación de Praceiros, botando man de produtos de proximidade e de tempada. A proposta comezou cun picado de limón, seguiu cunha tosta de segredo ibérico, unha limoada de piña e un taco de costela melosa. Despois, contámoslles o menú completo. A Pobra lanza unha nova edición da Semana do Mar. A cita organizada a través do Departamento de Turismo desenvolverase do 5 ao 14 de xullo. Entre as actividades incluídas nesta iniciativa destacan novamente os obradoiros de marisqueo para coñecer o oficio ou o mercado mariñeiro. E todo listo en portas para vivir a súa fin de semana máis internacional do ano. A Azucreira vivirá un che absoluto do 4 ao 6 deste mes, co gallo do Festival Porta América. Hai xa 2 semanas que a cita colgou o cartel de que non quedan entradas, confirmando o éxito. Pois con todo isto e moito máis, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. Primeira parada a Portonovo, ali avanzan a bo ritmo as obras de humanización da estrada PO 308. Hoxe o presidente da Xunta visitou os traballos que se están a realizar á altura desta localidade coa construción dun bulevar. Beirarrúas máis amplas a reforzo da seguridade viaria para, dixo Alfonso Rueda, un dos concellos turísticos máis importantes de toda España. Espazos delimitados para peóns, tráfico e aparcadoiro, beirarrúas máis amplas e accesibles, maior seguridade viaria, calmado do tráfico e 3 novas glorietas. E a imaxe renovada que presenta PO 308 o seu paso por Portonovo, en Sanxenxo. Esta é unha actuación que eu viña comentando co presidente que é unha pena non ter un cartel grande para que se vexa un antes como estaba isto fai ano e medio ou 2 anos, é a realidade agora mesmo, non? Presidente, gracias á colaboración que está tendo a Xunta de Galicia contigo ao frente, co Concello de Sanxenxo, pódense facer actuacións que non solamente son importantes para as persoas que nos visitan, sobre todo nesta tempada, senón que son importantes para os veciños de todo o Concello e, en particular, para os veciños de Portonovo. Este novo bulevar de Portonovo transcorre ao redor dun quilómetro, o que une o mercado e o cruce da Perla. O investimento acadou os 2,3 millóns de euros. Deles, o 70% foi asumido pola Xunta, o 30% restante polo Concello. Este paseo magnífico que acabamos de percorrer, que efectivamente xa contribuye a facer esa travesía urbana desde o Grove ata Pontevedra, que ademais fomenta hábitos saludables porque invita a camiñar, ordena o tráfico, faino todo moito máis agradable e, polo tanto, o esforzo merece a pena. Dende a Xunta e o Concello puxeron en valor actuacións deste tipo que aseguraron contribúen a mellorar a travesía entre o Grove e Pontevedra. Un bulevar que permite que as persoas poidan disfrutar dun espacio pois tan bonito como quedou, é un espacio tan importante, é unha zona comercial que se pode comprobar que é o núcleo principal, creo eu, da vila de Portonovo. Por lo tanto, estamos moi contentos
de que esta obra quedara tan ben. A obra de humanización deste treito da PO 308 supuxo a renovación das redes de abastecemento, saneamento e pluviais e do alumeado público. Tamén a canalización soterrada para telefonía e electricidade, que substituíu os tendidos aéreos. Ademais, dispúxose unha nova sinalización horizontal e vertical. E a piques de cumprirse un ano de goberno, continúan os balances da Deputación de Pontevedra, onde foi o seu presidente, Luís López, e hoxe foi a quenda do vicepresidente. Rafa Domínguez resumiu as actuacións principais realizadas nas súas áreas de responsabilidade. Puxo o foco nos avances na rehabilitación de Santa Clara e no proxecto dos edificios centrais, tamén na recuperación da Bienal e nos cambios na dirección do Museo de Pontevedra, apostando, asegurou, pola súa modernización. Quenda de facer balance do primeiro ano de mandato para Rafa Domínguez. O vicepresidente provincial leva este tempo á fronte do Museo de Pontevedra e non dubida o sinalar unha das súas principais apostas, modificar o proxecto de rehabilitación de Santa Clara. Lo reformulamos con una única premisa, que es la de mejorar la protección de los jardines y del bosque de Santa Clara. Esos 8.000 metros cuadrados que están en el centro de Pontevedra, esos jardines que llevan 400 años cerrados, pasen a formar parte del paisaje de los pontevedreses y que todos los pontevedreses puedan acceder y participar gratuitamente destos jardines. Outro dos fitos da súa xestión, segundo Domínguez, foi mudar a dirección do museo. Incorporou a Ángel Estilbe como directora e a Farto como directora de xestión. Yo creo que han dado ese punto de dinamismo que era fundamental para que este museo se convierta en lo que tiene que ser, que es un faro de la cultura de la ciudad. Y quiero reiterar mi agradecimiento a todos los trabajadores, porque de verdad que los estamos sobrecargando y yo soy consciente de esta situación. En estos momentos podemos decir que estamos trabajando al máximo de nuestro rendimiento. Sobre o museo explicou que se realizaron melloras na accesibilidade e digitalización, tamén nos contidos. De feito, a semana que ven inaugurarase unha mostra que, segundo Domínguez, será a máis importante dos últimos 20 anos en Pontevedra, a Era das Fábulas. Para todos los pontevedreses, no voy a repetir, pero pintores de primerísimo nivel mundial van a ser expuestos en Pontevedra para que todos los grandes, los mayores y todos los pontevedreses puedan participar. A recuperación da Bienal de Arte de Pontevedra é o último reto sinalado polo vicepresidente. A cita celebrarase en 2025, despois de 15 anos de ausencia, co título Volver ser humanos, ante a dor dos demais. Les puedo asegurar que va a ser la Bienal más importante y la mejor Bienal que se ha hecho hasta la fecha, que nos estamos encontrando, y por eso todavía no podemos dar el presupuesto definitivo ni orientativo de la Bienal, con un bendito problema, y es que artistas internacionales, contemporáneos, de primera magnitud mundial, nos están... A boa relación co Concello de Pontevedra, os avances na rehabilitación dos edificios centrais do museo ou a posta en marcha dunha nova escavación no xacemento da Lanzada son outras das cuestións que destacou Domínguez da súa xestión neste ano de mandato. Máis asuntos. Este xoves, día 4, entrará en servizo o apeadoiro de autobuses de Ribeira situado ao carón do mercado municipal. Dende o Concello informan que persoal municipal procederá a retirar as marquesiñas habilitadas na praza Heroínas de Sálvora e destinará este espazo pro estacionamento xeral. Serán un total de 24 prazas pro aparcadoiro gratuito de vehículos durante un máximo de 90 minutos. En paralelo, a Brigada de Obras segue a traballar no interior do edificio da estación para poñelo en marcha a maior brevidade, de xeito que os usuarios do transporte público dispoñan dun espazo cuberto para agardar o autobús. Imos agora a Taboiro. Ali o PP critica a implantación da zona azul por parte do equipo de goberno. Para os populares trátase dunha medida cun marcado afán recadatorio. O Partido Popular súmase ás queixas pola implantación da zona azul de aparcamento en varias localizacións do concello. Os populares pídenlle ao Executivo que reconsidere a proposta, que entenden ten un marcado afán recadatorio. Dixo que el poñía na ordenanza certas calles, pero que non iba a colocar esa zona azul en todas as calles, que iba a empezar pouco a pouco a ver como funcionaba e toda esa historia. Pues la realidad es la contraria. La realidad es que se pinta todo lo que hay algo más. Es más, creo que está preocupado el alcalde da Pobra por si se pasan e tamén lle pintan algo da zona na Pobra.
porque ao ritmo que van é posible que incluso a pobre Rianxo cheguemos pintando. Isto non amosa máis que unha cousa: a situación económica do Concello, e a zona azul realmente non é para regular. A zona azul é para recaudar, para intentar tapar o burato económico que ten o Concello, que vamos a pagar todos os beirenses de nosos bolsillos. Dende o PP sinalan o equipo de goberno que tome exemplo da forma de actuar de outros concellos da zona, que en lugar de sancionar e multar, optan polo disco, sen custe algún para os petos dos veciños. Que se hubiera boa intención non andaríamos cun coche camuflado que ora paso por aquí con unha cámara e tal, non, pondría claro, como se quere cobrar, pero que o diga claramente. Mire, quero recaudar, quero poñer unha zona azul cobrando, e vou poñer parquímetros como poñen en Santiago, como poñen en Coruña, como poñen en Vigo. No, fale claro, usted quere recaudar, non quere regular o tema. Entonces, o que intenta é disimularlo de alguma maneira, vanos meter un coche camuflado da policía que vai pasar con unha cámara grabando non sei que, dicindo que é unha modernidade, e a hora da verdade é o que nos vai tal. Oiga, en outros ayuntamientos aquí limítrofes, como Rianxo, como pode ser Padrón, se pon un disco que pon zona hora azul, ten un tal, uno lo coloca e nada máis. E a súa responsabilidade, sabe lo que ha colocado. No, aquí o señor alcalde, mucha modernidade, pero ahora a verdad que a modernidade lle vai ao bolsillo dos veciños. Bo inicio da campaña do polbo tras 2 meses de veda. Nestas primeiras xornadas non foi difícil acadar o tope, aínda que dependendo da zona levou máis ou menos tempo. O que si acompaña de momento é a cotización cun prezo medio por riba dos 10 euros. O polbo galego volveu ás lonxas tras un período de veda de 2 meses. Aínda é cedo para vaticinar como se desenvolverá a campaña, pero estas primeiras xornadas deixaron abundantes capturas e de moi boa calidade. A verdade que dou-nos un pouquiño de esperanza, non? A forma de empezar este ano a campaña non é como outros anos, aínda que si é certo que ao empezar pois, sempre leva moi pouco tempo a arte ou o aparello no mar, pero bueno, as perspectivas foi que a moita xente xa foi collendo pulpo, un pulpo de moi boa calidade, de todos os tamaños, collemos grande, pequeno, mediano, cando o normal sería que en estas fechas pois o pulpo sempre un pouco máis pequeno, non? Hasta chegar aí setembro, outubro, que empeza a vir o pulpo grande. É verdade que, bueno, pues vamos a esperar a ver que pasa estes días, porque sabemos que está cambiando o vento ao norte, que favorece para unhas cousas, pero para outras, pois se cadran non, pero bueno. Nestes primeiros días acompañou tamén a cotización, roldando os 13 euros o máis caro na lonxa de Ribeira, e cunha media por riba dos 10 euros. O preço tamén foron moi bons, a verdade que en moitas lonjas chegaron aos 13,20 máis ou menos, nos quedou en 12,90. Pero collemos unha media de 10 euros, 2,20 máis ou menos, non? A media que tivemos do pulpo. Así, o precio non hai problema polo precio porque é un precio moi bo para a empieza da campaña. O tope sitúase neste arranque de campaña nos 35 kilos por embarcación e tripulante. A partir de setembro subirá ata os 55 en función de como evolucione a campaña. Unha campaña que, polo momento, parte con moi boas expectativas. De momento que son boas perspectivas. Nos aquí onte a cantidad de pulpo que alcanzamos aquí na longa Ribeira foron 3.600 kilos. E contamos que estes días, bueno, que se vai aumentando porque ainda moitos barcos ainda non cambiaron tampouco para esa arde, porque xa están esperando a ver que é o que sucede, o que pasa, pero contamos que daqui para adiante, máis ten a arte máis tempo no mar, pois que haba máis pesquería. E aínda no mar, a Xunta destinará 1,8 millóns de euros á restauración da biodiversidade e dos ecosistemas mariños mediante medidas de conservación a través do marisqueo sustentable. Así o anunciou o conselleiro do Mar tras presentar a convocatoria aos representantes das federacións provinciais e da galega. As axudas financiadas polo Fondo Europeo Marítimo de Pesca e Acuicultura irán destinadas á recuperación e conservación dos recursos mariños. Contemplan dende a redacción de proxectos técnicos e a contratación de profesionais ata accións como limpezas, dragaxes ou sementeiras de cría. A principal novidade da convocatoria é que poderán incluírse os traballos de restauración da biodiversidade realizados directamente polos mariscadores, sempre que non sexan labores propios da actividade marisqueira. A unidade de cabalaría da Policía Nacional xa patrulla os montes de Pontevedra. Dende onte e ata o mes de setembro, 6 cabalos participan no dispositivo antiincendios posto en marcha pola Xunta.
Esta colaboración, que ya se ha producido en años anteriores, pues funciona muy bien tanto en el tema forestal como en el tema, digamos, de apoyo al sector turístico, al Camino de Santiago, y yo quiero agradecer, creo que es un elemento de seguridad más, un elemento de seguridad muy importante. La seguridad, yo siempre lo digo, es un elemento social y político muy importante, pero es también un elemento económico muy importante. Nuestra labor principalmente en los montes gallegos es la prevención de incendios que se pueden cometer de manera intencionada o de una manera imprudente. Por supuesto, la detección temprana, ya que estamos en los montes, y esos lugares por donde trabajamos, pues ante tal detección pues se puede dar aviso a los servicios de emergencia, y en su caso la colaboración con estos servicios de emergencia en evacuación de zonas donde se hayan producido incendios. Telirón, Faife, Garceta, Telva, Polca, Vega e os seus xinetes, axentes da Policía Nacional, xa traballan na vixilancia dos montes, unha tarefa a que se suma o apoio ao sector turístico no Camiño de Santiago. Dende a unidade destacan que os cabalos poden acceder a lugares onde non é posible con vehículos de motor. Tamén o sixilo co que actúan grazas a estes animais. As patrullas traballan de luns a domingo en servizo de mañá e de tarde e poden chegar a calquera punto da xeografía galega en función das necesidades que mellen determinadas pola Xefatura Superior da Coruña. Este despregamento vense realizando todos os veráns dende o ano 2013. A volta da publicidade falaremos do Festival Atlántica Outes, da Semana do Mar da Pobra e tamén do Festival Porta América de Portas. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. As praias do concello de Poio xa locen o principal distintivo que acredita a súa calidade. Hoxe izáronse as bandeiras azuis nos dous areais do municipio que acadaron este indicativo. Os areais son o de Xiorto en Raxó e o de Cabeceira en Lourido. No caso da praia de Raxó, recupera este distintivo 7 anos despois da última vez que o conseguiu. Foi unha aposta deste goberno feito de volver a presentar esa candidatura para recuperar este distintivo nesta praia, e para nós pois é un día importante pois volver a recuperar pois nunha zona turística por excelencia como é o caso de Raxó, pois recuperar esta bandeira. Nós o que entendemos é esta aposta é clara en este novo goberno por un turismo sostible, por un turismo que respeta o medio ambiente e sobre todo por estes distintivos que ao final o que trasladan é ao resto da cidadanía e dos turistas, dos visitantes, é esa aposta pola excelencia, esa aposta polo cuidado das nosas playas, polos servicios que existen. Éxito de convocatoria do show cooking celebrado este mediodía na Praza de Abastos de Vilanova de Arousa. A iniciativa estivo organizada polo Obradoiro de Emprego, Hostalería Mar de Santiago 3 e a propia Asociación de Praceiros, botando man de produtos de proximidade e de tempada. A proposta comezou cun picado de limón, seguiu cunha tosta de segredo ibérico, unha limoada de piña e un taco de costela melosa, unha limoada de sandía, un poke hawaiano, de peixe espada, un batido de espinaca, lima e kiwi e rochas de 3 chocolates completaron o menú. Con esta actividade buscouse poñer en valor a alta calidade do produto das prazas de abastos, creando sinerxías entre o comercio local, a hostalaría e a formación. O Concello de Outes participa no Festival de Narración Oral Atlántica con dúas actividades ao longo deste mes de xullo. As localizacións elixidas son o estaleiro de San Ciprián, que acollerá os contos de Xapón, e o náutico do Freixo, con ida e volta de En Branca e Negra. Gozar da cultura nun marco incomparable. Este é o principal obxectivo do Festival de Narración Oral Atlántica, que recalará en Outes os días 6 e 13 de xullo. A primeira sesión correrá a cargo de Yoshi Ioki, que levará os seus contos de Xapón ata Broña. Unha delas vai ser aquí, neste espazo patrimonial de grandísimo valor que inauguramos o ano pasado. Esa vai ser Contos de Xapón de Yoshi Ioki, o sábado 6 de xullo ás 8:30, e a seguinte vai ser o sábado 13 de xullo ás 8:30 tamén, na terraza do Náutico do Freixo. E ali poderemos escoitar a Cris de Caldas e Amor Herrera. Nesta segunda xornada, a narración mesturarase coa música no espectáculo de ida e volta que fusiona tradición galega e cubana.
Amor e Cris, que aquí temos esa cousa, non? Unha galega cunha cubana que ven de Cuba para Galicia, unha galega que estivo de ida e volta, por eso así se chama, e que seguramente tamén a xente vai disfrutar muitísimo, porque máis traen música, cantan, bueno, vai ser unha sesión formidable. A Pobra lanza unha nova edición da Semana do Mar. A cita organizada a través do Departamento de Turismo desenvolverase do 5 ao 14 deste mes. Entre as actividades incluídas no programa destacan novamente os obradoiros de marisqueo para coñecer o oficio ou o mercado mariñeiro. Un verán máis, a Pobra do Caramiñal segue a apostar pola Semana do Mar para seguir afondando no vínculo da localidade co mundo marítimo. A actividade organizada dende a área de turismo desenvolverase do 5 ao 14 de xullo. O programa incluirá actividades de diversa índole, dirixidas a satisfacer os gustos de todo tipo de públicos, tanto pequenos como maiores. Boa parte delas son propostas xa consolidadas en edicións anteriores, que se combinarán con outras novas. Precisamente un dos principais atractivos da Semana do Mar volverá a ser o mercado mariñeiro. Como non podía ser de outra maneira, non? Porque a nosa liña de poñer en valor os nosos recursos e como pobo e vila mariñeira, queremos poñer en marcha un ano máis a Semana do Mar. Ven con unha programación moi nutrida, como é xa costume. Hai espectáculo infantil, exposición de aves mariñas, un show cooking tamén que vai facer Miguel Mosteiro con conservas, e para rematar a semana pois temos a feira mariñeira polas rúas da nosa vila. Vai haber máis ou menos os mesmos postos que o ano pasado, serán sobre uns 40 máis ou menos. Haberá tamén unha zona dedicada ás crianzas, nunha zona tamén xa delimitada, e vai estar dende a Praza Victoriano García Martí, Cantón da Leña, Rúa Unión, Rúa Extremo e ata Xardíns Valle Inclán. Outro dos grandes atractivos do programa volverán a ser os obradoiros de marisqueo, para os que compre inscripción previa. O venres 12 haberá unha visita de turismo mariñeiro coas mariscadoras de Mar da Pobra, que como ela ben comentou vai ser gratuita. Será ás 11 da mañá e sairemos da Casa Mariñeira, pero é necesario inscribirse previamente, vale? Xa que as prazas van ser limitadas. Tamén se poderá visitar na Casa Mariñeira a exposición Compañeiras do Mar e do Ceo, cedida polo Centro de Extensión Universitaria e Divulgación Ambiental de Galicia. Para os máis pequenos, programouse tamén un espectáculo infantil titulado Abordaxe Pirata, de Barafunda Teatro, o día 8, ás 8:30 da tarde, no Cantón da Leña. Todo listo en portas para vivir a súa fin de semana máis internacional do ano. A Azucreira colgará un cartel de cheo absoluto do 4 ao 6 deste mes co gallo do Festival Portamérica. Hai xa 2 semanas que non quedan entradas, confirmando o éxito dunha proposta que mestura música e gastronomía. Temos de todo para todos, pero sobre todo o que temos é un retorno económico brutal. Eu quixera por encima decirvos que este festival costa 2.200.000 euros e vos digo que para a industria musical do que nós pagamos non vai nin o 50%. Todo demais se reparten en empresas maioritariamente galegas, maioritariamente daqui da provincia, donde realmente, bueno, pues aquí factura e se emprega moita xente. Hoy día Portamérica yo creo que es gracias a eso y muchas más cosas, un festival que es único en todo el mundo. Único. Nos han intentado copiar, lo cual es lo más bonito que pase. Cuando ves que quieren copiarte es porque algo has hecho bien, ¿no? Y creo que es el mejor piropo que podemos recibir. Pero tengo que decir que no hay nada que se le acerque. Bueno, perdón, solo hay un festival en México que se le acerca, que se llama Latitudes, pero también lo organizamos nosotros. Tengo que dar las gracias también porque todo esto se hace también desde la ilusión y las ganas de todos los cocineros que vienen. Os puedo asegurar que él daba datos económicos. Si tuviésemos que pagar todos los cachés de todos los cocineros, esto sería inviable. O xoves, nomes propios do panorama musical como Vetusta Morla, Xoel López ou Carlos Andes serán os encargados de prender a mecha da edición deste ano. O venres, día 5, tomarán o relevo Aitana, Luz Casal, The Rapans ou León Benavente. Pola súa banda, Juanes, Ar de Bogotá ou El Columpio Asesino formarán parte do cartel para o sábado 6, fin de festa. De xeito paralelo á oferta musical, os asistentes poderán gozar dunha ampla proposta gastronómica no marco do show rocking. O
público terá acceso ás creacións dunha trintena de chefs coñecidos a nivel nacional e internacional dirixidos por Pepe Solla. Os cociñeiros prepararán case 70 pinchos salgados e doces durante os 3 días de festival. A organización calcula que se servirán uns 20.000 pinchos durante todo Portamérica, asinados por figuras como Javi Olleros, Diego Guerrero, Begoña Rodrigo ou Fabián Delgado. Cambiamos de asunto. Máis de 300 participantes daránse cita na carreira pola diversidade de Ámbar que celebra este ano o seu 10º aniversario. Se irá o domingo día 14 ás 10 da mañá dende a esplanada de Coroso, en Boiro. Ademais das categorías absoluta e inclusiva, haberá tamén unha andaina na que poden participar as mascotas. A carreira pola diversidade de Ámbar cumpre 10 anos e que mellor maneira de celebralo que participando. Queremos que apuntedes a nosa carreira. A mí me gusta la carrera de Ámbar porque participamos todos juntitos. A proba terá lugar o domingo día 14 coa saída prevista ás 10 da mañá dende a esplanada de Coroso. A cantas máis persoas se poidan xuntar a esta celebración, pois nós encantados de encher a esplanada de Coroso de colaboración ca diversidade con Ámbar. Xa van 10 edicións, así que moitísimos parabéns a Ámbar pola súa organización e dicirlles que dentro do Concello de Ribeira pois imos seguir colaborando e prestando toda a axuda necesaria para que eventos deportivos como este se poidan realizar no noso municipio e que sexan o máis exitosos posibles. Ademais das categorías absoluta, inclusiva e handbike, tamén se ofrecerá a posibilidade de realizar unha andaina con mascotas cun percorrido máis curto. Vai a contar con 4 categorías. Quería agradecer á asociación pois o traballo que está facendo a diario pois cos usuarios e a axuda ás familias, tamén pola promoción desta proba, pero tamén polas a participación que está sempre contando que as probas que está facendo o Concello ou outras asociacións e clubes ao longo de todo o ano nas probas de carreiras de atletismo. Mais aló da vertente deportiva e solidaria, a proba converterase nunha xornada festiva, coa animación musical de Leite con Galletas, a batucada da Academia Boa Vibra e outras sorpresas. Vai a tocar o grupo que aquí na zona é moi coñecido como Leite con Galletas, vamos a dar algunha tapilla por aí solidaria e tal, entonces que vos animades a vir, inda que non participedes máis que na andaina ou tal, que quededes despois para pasar un rato, estar todos xuntos e visibilizar un pouquiño pois o que facemos durante todo o ano. Os interesados en participar poden inscribirse a través da web cronotec.es ata o martes día 9. Os que non poidan asistir teñen a posibilidade de colaborar a través do dorsal 0. En recepción no Concello de Pontevedra a Escola Ungaresa de Esgrima. Os seus deportistas veñen de colleitar varios éxitos nas últimas semanas. O Club Pontevedrés participou no Criterium Nacional de Esgrima, celebrado en Madrid. Nesa cita participaron 3 membros do equipo nas categorías Benxamín e Alevín. Salienta o resultado de Marina Cubela, que se fixo coa medalla de ouro no sable na categoría Benxamín. Por outra banda, a Escola Ungaresa de Esgrima de Pontevedra tamén estivo presente no Campeonato de España de Esgrima en cadeira de rodas celebrado hai unhas semanas en Euskadi. Samuel Ogando, como parte do equipo galego, fíxose coa medalla de ouro. O Pontevedrés conseguiu tamén 2 medallas de bronce na categoría individual. Pois así con esgrima poñemos hoxe o punto final ás novas, máis en canalriasbaixas.com, tamén nas nosas redes sociais. Como sempre, graciñas por estaren aí.